vamos a contar nos foros un pouquiño a nosa experiencia. Xa empeza a ver algunhas máis, a parte da de Buchabá. Tedes unha, vou facer anti-publicidade, tedes unha moito, a nivel técnico, tedes unha moito mellor ao lado de Buchabá, que é a da Reigosa. Xa vos contarei un pouquiño porque é moito mellor a nivel técnico. Ou intentarei, non? Porque senón vamos a alargar moito. Bueno, Buchabá, a charla que un pouco que pensei é que o mundo este da enerxía é tremendamente, a min faixeme enorme, non? Entón, non sei, a veces intento trasladar demasiadas cousas e é peor, pero intentar dar unhas pinceladas para enmarcar, non? Enmarcar o que estamos facendo e o que fixemos, senón perde sentido, non? Se o vemos solo como un aforro a factura eléctrica, eso é importante, pero se o vemos só como iso, non, non vale moito a pena facelo agora mismo, por exemplo, non? Entón, uns asuntos previos, vamos a falar un pouco que tedes aí, uns asuntos previos ás comunidades de montes, a enerxía e a sociedade, o autoconsumo enerxético, aclarar que é iso do autoconsumo enerxético. E despois sí que entrarei xa no que é a comunidade enerxética de Buchabá, os primeiros pasos que dimos, o xérmolo da iniciativa, o desenvolvemento, como está hoxe, un pouquiño que outros proxectos temos. As comunidades de monte sabedes que son indivisibles, inalienables, imprescriptibles, inembargables e que son propietarias dun 25% do territorio en Galicia. Isto é fundamental, isto quere decir que hai un peso enorme, tanto en superficie como de xente implicada e de unha tradición cultural e que estamos moi protegidos de momento pola lei e que ten unha palabra que se chama comunidade por diante e comunidade veciñal e iso é fundamental para todo o que ven despois, non? Os montes veciñais todos os coñecedes, normalmente ou casi sempre están moi pegados, hai monte veciñal perto das aldeas, todos teñen algún tipo de superficie onde poder facer, todos teñen sol, moitos teñen recurso eólico tamén, moitos ou algúns teñen recursos hidrolóxicos, hídricos, que poden supoñer tamén unha posibilidade a nivel enerxético, e o máis importante de todo é que todas as comunidades de montes, bueno, non todas, perdón, porque hai moitas que están descabezadas, pero hai moitas que teñen xa unha asamblea, un núcleo de persoas que se reúnen, que están afeitas a falar ou a gritar, pero polo menos se xuntan, e que están a veces acostumbradas a tomar decisións económicas, de xestión, entre sí, bueno, isto é algo fundamental, non ter con quen falar das cousas. Isto é algo que é o núcleo principal de onde parte todo, non? O sea que temos unhas condicións moi positivas, non? De cara a facer moitas cousas, non? En Buchabade, de feito, a iniciativa principal que tivemos foi un día decidimos que tiñamos a auga do povo feito un cristiño a nivel África e foi a partir de aí que empezamos un núcleo vamos a mellorar isto e non é o conto de hoxe, daría para outra charla, fomos mellorando a nosa comunidade de augas, fomos facendo algúns traballos comunais, ali atrás tedes o depósito. Hoxe en día a nosa comunidade de augas é un exemplo para moitas comunidades da contorna. Isto é unha xuntanza que se fixo ano pasado, todo iso que vedes son comuneiros de moitos sitios de Galicia que viñeron a ver a nosa experiencia. Bueno, pois aí compartimos con toda esa xente como fixemos, como foron os pasos, non? Bueno, esa é unha foto do depósito de augas do Concello de Ponte Caldelas. Isto poño porque a nosa comunidade de augas está bastante mellor que a propia do Concello, non só é un problema de fotos, non é un rollo estético, está mellor tamén por dentro, como se está xestionando.
A enerxía e a sociedade. Bueno, aquí me saiu a vena profe de instituto e quería aclararvos de que estamos falando cando falamos de kilovatio e que estamos falando cando falamos de kilovatio hora. É importante para saber despois o resto da charla. O kilovatio é unha unidade de potencia, é como os cabalos dun coche. Entón, que un coche teña moitísimos cabalos non implica nada se o tes parado, se non ten gasolina para andar. Non está realizando ningún traballo, non? Está aí, ten 400 cabalos, pero está quieto, só ten un potencial, vale? Kilovatio por hora é ese potencial multiplicado polo tempo e, polo tanto, é enerxía, é traballo. Nós, cando medimos o consumo eléctrico dunha casa, medímolo en kilovatio hora, non en kilovatios. Kilovatios é a potencia que temos contratada e, digamos, canta potencia a eléctrica nos ten reservado para a nosa casa, que ten que estar sempre disponible para nós, esos son os kilovatios, pero o que nós consumimos é kilovatio por hora, é dicir, podemos ter unha potencia contratada enorme e consumir moi pouquiño, pagamos moito de potencia, pero pouco de consumo, non? Eso é un pouco a diferencia. E aí, para que teñades unha idea do que das comparativas, por exemplo, a esquerda un vaso de 100 ml, medio vaso dos comuns de gasolina son 1 kWh de enerxía, se a queimamos, se a desarrollamos. E o equivalente de 1 kWh sería queimar 235 gramos de leña, máis ou menos a leña seca, así moi ao bruto, ven a ser en peso a metade que os combustibles tipo gasoil, gasolina, en peso. Eso chamase densidade enerxética, non? O que máis densidade enerxética ten é a gasolina, despois o gasoil, despois a gasolina. A leña ten a metade aproximadamente en densidade enerxética, é dicir, a leña non é nada despreciable. Con 2 kilos de leña temos como máis ou menos con 1 litro de gasoil. De leña seca e boa, non? E a dereita non podemos poñer cantos kilovatios hora temos aí, porque para que os paneis fotovoltaicos que vedes á dereita se convirtan en enerxía temos que poñelos ao sol un determinado tempo, non? Entón, cando falamos de paneis fotovoltaicos falamos de potencia que puxemos no noso tellado. Se a poñemos nun sitio a sombra, esa potencia, temos moita potencia, pero nunca se vai a convertir en enerxía, non? Pero máis ou menos para ter 1 kilovatio que dándolle o sol unha hora produciríamos os 100 mililitros de gasolina, pois necesitamos 4,5 metros cuadrados de panel. A gran ventaxa é que o panel fotovoltaico, esos 4 ou 5 metros cuadrados, cada hora van a producir como un vasiño de gasolina, e van a producilo hoxe, mañán e pasado, e un día de sol como hoxe vai no facer durante 8 ou 9 horas, vale? Esa é a gran ventaxa, non? E ademais, pois, dunha fonte renovable, non? E que non contamina cando produce. Tamén vos quería contar un pouquiño, isto é a evolución do consumo de enerxía primaria no mundo. Vedes que hai un pico aí no 2007-2008 que aí empeza a baixar. Solo é para destacarvos como están as cousas, non? Isto que vedes aquí de cor rosa son as enerxías renovables. Como vedes, empezan a funcionar ou empeza a incrementarse a partir de aquí, máis ou menos no 2000. Van medrando, é certo que van medrando, pero vedes que o medre é moi lento, vale? Isto e todo o que hai por debaixo é nuclear, menos este cachiño que é hidráulica, que non ten capacidade de xa prácticamente de medrar, xa embalsamos todo o que tiñamos que embalsar prácticamente. Nuclear e todo isto de aquí, carbón, petróleo, gas natural, petróleo e todos os seus derivados, como vedes, pois é a gran maioría da enerxía primaria que se utiliza no mundo. Estamos, fixadevos, o grosor do que serían enerxías renovables, vale? Xunto coa biomasa sería este cacho frente a todo o demais, non? Eso é o que está pasando no mundo. Agora non hai unha tendencia
sigue medrando pouco a pouco a enerxía renovable, pero non hai unha tendencia baixa das enerxías fósiles, por moito que hai moitísimo discurso ao redor deso, non? Isto poñóvolo porque chegamos a un punto e que cada un crea o que queira, por eso poñemos tres posibilidades, non? En que creo que me pasei unha dispositiva. Sí, estas dúas. Bueno, aí nada, pois outra gráfica simplemente na que vedes en azul as emisión desde o ano 1800, que é cando empeza a Revolución Industrial aproximadamente, non? Foi cando empezamos a queimar carbón, a partir de aquí é cando empeza de verdade en moitas partes máis do mundo, verdad? Empezamos a queimar petróleo por aquí, por esta zona, e vedes como as curvas de aumento do CO2, da temperatura do consumo de enerxía, aquí a temperatura media do planeta e aquí a población mundial. Aí hubo unha gran explosión, todo se empeza a acelerar e como vedes a curva de todo vai increcendo cara infinito. Non é fácil concluir que iso é imposible de seguir así, non? Nin a poboación, nin o CO2, nin a temperatura, nin o consumo de enerxía pode seguir con esa tendencia así, empinado para arriba, non? En algún momento ten que cambiar. E ese momento, bueno, tamén puxen aí o que sería a pérdida de biodiversidade por animais, tamén sigue a mesma tendencia. Hai moitas curvas hoxe en día que están así, non? Hacia arriba, nunha tendencia que é imposible de manter. E a dereita, bueno, non a explico porque é parecida de antes das gráficas do consumo, así que chegamos a esta que vos quería decir antes, donde cada un que se sitúe no que queira, no que crea, ou que os datos lle den, pero ou colapso ou transición ou un pouco de cada cousa, non? Eu son máis da de abaixo de todo, pero tampouco estou moi seguro. Pero, bueno, alguna das tres cousas van ter que pasar, non? Porque non, eso é imposible, non? E agora vou vos explicar de que vai ese autoconsumo enerxético con unha pequena gráfica, só poño esta gráfica. Isto é importante entendelo para saber o que estamos facendo. Non sei se lle toquei, bueno. No. En azul e na parte de abaixo son as horas do día de 0 a 24, que aquí a enerxía consumida. Isto podría ser unha gráfica que coincide coa maioría dos domicilios particulares que tedes cada un, aproximadamente, uns un pouco máis, un pouco menos, pero imaginade que ás 12 da noite vamos apagando os nosos cacharros, as nosas teles, vai descendendo o consumo da nosa casa. Ás 8 da mañán nos levantamos, facemos un pouco de uso de enerxía, marchamos ao traballo, cole, durante a mañán pois se mantén aí baixo, hai un pico na hora do xantar, máis ou menos pola tarde volve a baixar, volve a casa a quedar pois con menos uso, e pola noite sobre as 10 hai outro pico que é cando é máis cara a enerxía, sabedes, verdad? Bien, este é o que fai o consumo da nosa casa. En azul, este é o que fan as placas fotovoltaicas. Calquera enerxía solar vai a facer algo parecido a isto. Ás 8 da mañán empeza lentamente, depende do día e do mes do ano, evidentemente, pero isto sería un día pois medio, digamos, non sei de que mes sería isto. Empeza ás 8 da mañán, sube moi rapidamente, mantense aí rápida, hai un pico pois ao mediodía, cando vai sol hai, e descende un día pois que non este moi nublado, non? Isto o que quere decir é que en realidade o autoconsumo enerxético é só o que eu podo consumir cando me están producindo as placas fotovoltaicas. E é só isto que tedes en amarelo. E este cacho que está aquí en blanco serían os excedentes, é algo que eu produzco e non podo consumir. Isto varía día a día e mes a mes, non? Pero é unha foto así do que podría ser un día posible. Así que en todos os casos a enerxía autoconsumida só é unha parte. E despois teño un excedente que normalmente o que se fai é mandar á rede
ou, no mellor dos casos, acumulala de alguna maneira nunha batería ou con algún outro sistema. Esos excedentes é posible que chos paguen a menos precio que o que ti pagas para cando compras. Eso é o que está pasando en todas as casas que teñen autoconsumo ou nas fábricas ou en cualquier lugar, non? Hai unha maneira de adaptarse a isto, pois intentar facer o autoconsumo, canto máis autoconsumas, máis rentable é, non é rentable deixar excedentes, é preferible autoconsumilo porque, como digo, pagas máis que o que che van a dar polo que ti mandas á rede, non? Bueno, e xa entrando no que foi Buchabade, non? Que é un pouco polo que viñades e tal vez o que máis vos interese, non? Como vos contaba, a traída comunal de aguas exemplar, que creou un ambiente entre a veciñanza positivo, de que as cousas podemos facela, de que as podemos facer ben. A comunidade de Montes tuvo algún ingreso extraordinario por talas de eucalipto. Viñemos aquí a Carballedo, foi a charla ali, a primeira charla non sabíamos nin o que era unha comunidade enerxética, así que vos debemos unha aos que fixestedes aquelo en un escenario parecido a isto. Eu estaba no público xunto co presidente da comunidade de Montes e viñemos aquela charla e nos marchamos no coche dicindo: oye, pois podíamos facer unha comunidade enerxética. Eso foi hai 3 anos, creo, máis ou menos, Así que, iso, xunto con todo eso, ademais, había o que poña aí abaixo eólico Far West, no sentido de que, bueno, Far West me refiro a la conquista del oeste, que cada un pon o pincho de eólico onde lle dá a gana, e a nos tocábanos dous, que parece que agora non se van facer, e tócanos, se non se evita, a liña de evacuación de Dos Cotos. Pásanos, collen o noso monte moi alongado, así como de 2-3 kilómetros así ao longo, e colle de punta a rabo o que sería esa liña de evacuación, non? Entón todo eso pois xenerou un xermen de que estaba ben facer esa comunidade enerxética para ser nosos protagonistas, non? Os primeiros pasos foron pois poñer todo isto en común coa veciñanza. Ali na casa, como vedes, era a pandemia, esa é a casa do povo dali. Daí desas charletas viñeron técnicos a falar, e principalmente os que estábamos liderando o tema, pois fixemos unhas 6 ou 7 reunións cos veciños, non? Hasta chegar a decir, poñemos tanta pasta e aprobámoslo na asamblea, non? O que fixemos, o que decidimos facer daquela foi, aí tedes unha foto que sería aérea, non? Do pobo de Buchabá. A instalación principal que xa se fixo está aquí, no centro ecuestre, que está, esta carretera foi pola que vin eu hoxe pa aquí, vai por Mirón e pasa por Borrela, aquí o centro ecuestre. E aquí é todo o pobo, as últimas casas, as máis lonxanas son aquí. A legislación fala, cando empezamos nós eran 500 metros, agora son 2 kilómetros, así que estamos perfectamente para que 2 kilómetros desde o lugar donde produces ata o lugar donde este as últimas casas que autoconsumen desa instalación, non? Este é así porque, en teoría, se está máis lonxe, pois digamos que a distribuidora eléctrica na súa rede ten unhas pérdidas que tería que cargar con elas, non? É o que lle chaman peaxe e todo eso, non? Que eso pagámoslo na factura. Entonces, hasta esa distancia, digamos que non vai por conta da comunidade esas pérdidas, non? Bueno, empezamos a facer algún proxecto, tuvimos que pagar o primeiro proxecto que se fixo, despois optamos pola idea. Outras comunidades de montes se negaron a facer unha comunidade enerxética, que é un posicionamento moi loable, non? Dixeron, nós xa somos unha comunidade enerxética, xa
xa somos unha comunidade, non temos por que facer ningún outro chiringuito. Esa é unha vía, digamos, ideolóxicamente aceptable, pero na práctica leva a que non poidas camiñar. Estás instalado na protesta, digamos, nós somos unha comunidade. Eu o admiro moito. Hai algunhas comunidades que optaron por eso, e algún día conseguiremos que as comunidades de montes poidan ser unha comunidade enerxética. De momento, como é unha legislación estatal, o Estado di que as comunidades de montes non poden ser unha comunidade enerxética. Pero cumplimos todos, non vou entrar niso agora, pero se colledes a definición de comunidade enerxética que dá a Comunidade Europea, unha comunidade de montes é perfecta, cadra completamente, non? Pero debido a que as comunidades de montes non temos unha non estamos asentadas xurídicamente, non sabemos moi ben que somos a nivel xurídico, pois chegamos a ese punto. Nos decidimos ir pola vía posibilista, creamos unha cooperativa que se chama a Comunidade Enerxética de Buchabade, e a principal razón desto era optar as axudas que cantaban por todos lados que había e tal, non? E decidimos aprobar máis ou menos un presuposto na Comunidade de Montes da metade do presuposto que nos facía falta, que eran sobre 70.000 euros, e decidimos pois presentarnos a todas as axudas posibles. Nos presentamos a 3 axudas, non nos deron ninguna en 2 anos. E nos levamos un pau enorme. Foi o momento máis duro do proxecto, porque reunímonos os veciños outra vez e dixemos, despois de todo este esforzo de crear unha cooperativa, de gastar cartos en estudios, en proxectos, pois chegamos a este punto en que despois de 2 anos non é que non nos deran, é que nos denegaron. A ver, aprobamos, hubo 2 que estaban aprobadas pero sin fondos. É como cando aprobas unha oposición sin plaza, non? É un consuelo. Unha era do IDA e outro era do INEGA, e outro era dunha fundación privada que se chama Coptec, que xa non me sale agora, está IKEA e outras empresas. Bueno, foi un gran pau, foi un momento duro, no que a xente decía, bueno, pois se non nos dan axuda xa o deixamos, hai un pouco de crisis. A conclusión é que o aprendizaxe é que non debemos de facer nada e debemos de apostar pouco por esperar polas axudas. En algún caso sae ben, porque claro, se nun proxecto destos de 119.000 euros que resultaron ser o final, se che dan 50 ou 60.000 euros, pois se o consigues está moi ben. Hai que optar a elas, as axudas están aí, son reais, a veces chegan. Nosa experiencia en augas, por exemplo, é moi positiva, coas axudas, fomos conseguindo un montón delas. En isto, a pesar do todo o cacareo que hai de axudas ás comunidades enerxéticas, na realidade é que non o conseguimos. E non foi por un problema noso de un mal proxecto. Foi por un problema de falta de fondos, por un lado, e por outro lado, nas subvencións do IDAE, pois por unha alta competitividade dos outros proxectos. Temos todo o sur, sobre todo a zona de Alicante, Valencia, as grandes cidades, por exemplo, presentando proxectos con as facilidades moito máis grandes que o rural para ganar. E só vos explico un pequeno detalle, non? Unha das cousas que máis puntuaba para poder conseguir esa axuda era ter máis de un componente. Que significaba eso? Que tuveras solar e biomasa, por exemplo, ou solar e hidráulica, ou solar e eólica. Pero eólica e hidráulica non hai prácticamente ningún. A maioría dos casos o que hai solar e biomasa. Nun edificio, cara arriba, é fácil cambiar unha caldeira e poñela de biomasa e poñer unhas placas arriba e xa tes 2 componentes. No caso do rural, que faz? Nos plantexamos unha xestión comunal da leña, un secadeiro, tiñamos o recurso, que é a madeira,
e que nos subvencionaran un pouco pois a máquina que xestionaría esa leña e todo isto. Eso non, a biomasa son pellets, a leña non é biomasa, entendedes isto? O sea, son estas contradicións da modernidade e que o rural, eso, que é iso, leña, pero realmente sería o que tocaba, non? Si un edificio pode poñer unha caldeira, nos deberíamos de poder xestionar leña para os veciños con axuda do Estado, porque eso, si un veciño ten leña facilmente e a precio, irá queimando cada vez menos gasoil, non? Que é o que se pretende, non? Así que son esas cousas do inframundo rural que non chegan ali arriba, igual que as comunidades de montes non chegan alá, non? E nos quedamos en esas historias. O caso é que, superado ese bache, nesa crisis da asamblea, onde casi se nos cae todo, pois volvimos desde cero. Bueno, pois entón, como temos un recurso monetario, que vamos a facer, onde queredes invertir, queredes traer a Panorama, queredes asfaltar outra vez os camiños, aumentamos a Casa do Pobo, que facemos? Bum, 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 ao final decidimos incrementar a axuda e facelo por nosos propios medios. E así que, pois nada, e a partir de aí, cando decidimos que non había axuda e acabamos os papeles, empezou todo a rular e a funcionar de maravilla, porque chamaron a empresa e dicir, temos diñeiro, queremos que nos fagades isto, e entonces xa era xestionar cositas de por onde metemos o tubo, por aquí non, de quen é esa propiedade, non sei que, pedir licencia no concello, pero está sobrando, xa estás en marcha, non? E montamos, o que fixemos son, o proxecto en total costou 119.000 euros, incluídas as licencias, todo cerrado. 119.000 euros, no que só 92.000 euros foron a instalación fotovoltaica. Os demais, pois foi un reforzo de liña que tivemos que facer, que é algo a ter moi en conta cando si pensades en algún proxecto concreto. A distancia que teñades de onde instalades a onde estou vendo un aquí, o transformador da distribuidora máis cercana. Eso é algo moi importante, non? Se a distancia é moi grande, estáche facendo inviable a inversión xa. No noso caso eran 300 metros, facer esa liña de reforzo foron 23.000 euros. É significativo. Si estás a 1 kilómetro xa, porque son 100 kilovatios, son cables gordos, ten que ser subterráneo preferiblemente, pero tamén te pode tocar moi cerquiña, non? E hai maneiras de escapar disto. Por exemplo, si ti en vez de ir a unha instalación de 100 kilovatios podes facer instalacións de 15 kilovatios ou menos e xa non tes que ir a ningún transfo, podes facelos en contadores de casas, vale? Porque é o máximo permitido. Cando pasas de 15 e ata 100 tes ese problema que xa tes que verter directamente a un transformador, e a partir de 100 se complican tamén as cousas. É preferible facer dúas de 100 que unha de 200, e é preferible, a veces, depende da situación, no noso caso non, pero igual en situacións particulares compensa facer dúas ou tres de 15 e non unha de 45, vale? Recentemente estivemos nunha comunidade enerxética que hai en Zamora moi grande, con moitísima xente e concellos unidos, un mundo moi grande, moi exemplarizante, e optaron por facer todo de 15 kilovatios, porque é máis fácil a tramitación, sobre todo porque eles ali teñen que enchufarse con Fenosa, bueno, con Naturgy, verdad? E hai Iberdrola, perdón, e hai todos os impedimentos por parte desas empresas para que te conectes. No noso caso tamén temos unha ventaxa, e é que temos unha empresa distribuidora que se chama Elemol, que é só do Concello de Ponte Caldelas, que dende o primeiro momento nos deron todas as facilidades, siguen a lei, e a lei está do noso lado, podemos facelo, eles non poñen impedimentos, non? Nin poñen impedimentos ás claras, nin por detrás. Pero hai moitos casos,
de comunidades enerxéticas que teñen todo feito e levan 2-3 anos esperando a poder verter a rede por Naturgy ou por Iberdrola, poñendo areas, porque non lles interesa ese modelo, non? Inda que eles tamén están facendo comunidades enerxéticas, Iberdrola e Naturgy. Bueno, así que toca 1,3 kilovatios máis ou menos, 1,2, porque foi aumentando o número de xente que se engancha a cada veciño que está na cooperativa. E isto canto é? 1 kilovatio supón máis ou menos o máximo de autoconsumo para un porcentaxe da metade das casas, máis ou menos. O resto das casas faiselle pouco. Pero como este é un proxecto comunal, dáselle a todos por igual. Fernando, Sí, podes interrumpir. Supuxo algo ao listado de comuneros actual que había no momento que empezaste o proxecto, xente que quixo entrar de comunero ou que non quería estar? Sí. Supuxo un problema, non? Ahora mismo entrar todos os vecinos de Buchavallo. A ver, contoche, eso é interesante, eso, que pasa que non me podía meter en todo, pero a ver, eso, o asunto foi comuneiros que asistíramos máis do 50% das reunións antes desto, éramos 50. Comuneiros que acabaron sendo, despois de que empezou isto, fomos 72, 73. Hubo xente que se apuntou, que se fixo comuneira e que antes non sabía nin que existía eso, nin que quería, nin nada. En ese momento hubo aí, ahora claro, tal, non sei que. Outros vímolo como positivo, non? Que a xente se queira facer comuneira, inda que sexa por interés, está ben. Está ben. O gran problema que temos nas comunidades de montes é a falta de interés. E é normal que haxa falta de interés porque a ninguén lle importa o que está pasando aí, porque xa non temos gando, non collemos toxo, leña apenas. Entón, como non vamos a desvincularnos da comunidade de montes? É normal. Poden quedar 4 ou 5 que por voluntad, por tradición, por tal, aí siguen e non sei canto, pero a pérdida de interés é inevitable, porque nos desvinculamos con eso. E o interés económico é algo lícito. Así que, de repente, hubo o interés renovado, non? Despois entra o problema de que en medio dese interés renovado hai unha falta de solidaridade, non? De xente que tamén hai xa outra parte, de xente que só se apunta para eso e despois pídeslle un favor ou que se sumen ou tal e non aportan nada, pero eso é o que hai, non? Pero hai outra cousa respecto a isto, e eso Dani sabe un pouco do que estou falando, Daniel, porque é o noso asesor, e é que, finalmente, o que se produzca nesa instalación fotovoltaica non pode ser só para os comuneiros. Non podemos facelo así. Temos que facelo como se contrataras a Panorama. Cando contratas a Panorama para a festa do pueblo, non podes decir os comuneiros entran, os non comuneiros non entran. Cando a Comunidade de Montes pon diñeiro para facer iso, ten que ser aberto a toda a sociedade que está no pueblo. Así que, de feito, vai haber autoconsumo para dúas pymes que nunca poderían ser comuneiras, dúas pequenas empresas que temos no pueblo, para a farmacia, para o bar, que tampouco poderían ser, e para outros veciños que non poden ser comuneiros porque non viven ou porque nin sequera o solicitaron, pero que solicitaron isto. Aí hai... Pode haber resquemores, pero é hecho que hai. Para mí é moi importante o tema de que mira, unha guerra que temos aquí desde que levamos há moito tempo é que o monte ten que ser para todos. Sí. É dicir, temos que sumar, non temos que restar. Sí. Para mí é fundamental. Ti se queres un monte, hoxe en día o monte non ten os problemas que tiña antigamente, nin a favor nin en contra, é dicir, que nin que viviras del e que fora un pouco o medio de subsistir, nin que tamén que tiñas problemas por tema o lobo e todo isto que tiñas ahora, que tes o lume, que é a parte, entón a xente non lle interesa. Como faz que chegue? As cousas,
principais é eso. Isto, desde logo, foi un revitalizador, e non somos a única comunidade de montes onde pasou, que se revitalizou a comunidade de montes gracias a isto. Despois, como digo, hai outra parte que tamén non é tan fácil de levar, e é a falta de... hai unha falta de comunidade. Hai unha falta de comunidade, todos o sabedes, non hai renovación, non... en realidad o espírito comunitario de que somos veciños e vivimos en común e dependemos un de outros, eso está acabado, está roto, eso non existe, por moito que nos empeñemos, pero queda unha cultura, é certo, e iso é do que hai que tirar, esa cultura de, bueno, vamos a xuntarnos, a xente, a maneira de explicar isto que foi clave, foi cando, para que os veciños o entenderan, foi a comunidade enerxética como a comunidade de auga, solo que en vez de auga vamos a ter enerxía. E aí, xa se entendeu todo. Foi fundamental esa idea, non? Entón aí queda ese residuo, non? Bueno, poñovos aí, xa vamos acabando, outros proxectos que sí que valoramos outras fontes de enerxía como a eólica e hidráulica. Sería perfecto complementar unha xeneración fotovoltaica cunha xeneración eólica, sería perfecto. Pero financieiramente non conseguimos facelo. Poñer esos 100 kilovatios, o que produciría, non os 100 kilovatios, porque en eólico, en solar, se produce donde estamos nós 1300 horas ao ano, máis ou menos. En eólico se produce unhas 4000, é dicir, bastaría un tercio da potencia fotovoltaica en eólico, é dicir, estaríamos dicindo que con un eólico de 25 kilovatios ou 30 kilovatios, que é un xoguete comparado co que queren montar por aí, e que sería noso e no noso monte, estaríamos producindo tanto como con isto e en outras horas, e moitas veces complementarias, é dicir, de noite o eólico estaría xenerando, en días nublados estaría xenerando, sería perfecto, pero isto que nos valeu 119.000 en eólico pasaría de 300, 400.000. Entonces se aparta, porque estamos falando que sin... e aí chegamos ao núcleo do rollo, non podemos pensar nos mundos de Yupi, de comunidades autosostenibles e non sei que, pero quen financia todo iso? Aí chegamos a un punto, non? E ese é o núcleo máis grande. Sí. Outro dos proxectos que xa tivemos unha experiencia o ano pasado foi a xestión comunal da leña, que simplemente foi repartir leña do noso monte de maneira organizada, a mesma cantidad para todos, contratamos un servicio de trator que levou leña aos veciños. Hai moitos veciños que non teñen capacidade xa de ir a buscar leña, con isto conseguimos pois unha mellora no precio desa leña que repartimos, non? Perdona, sí. Fernando, un pouco como fixestes a mecánica, que me interesa moito, porque nós estuvemos a punto de facela, fixemos outra vez. Foi fácil, foi un reparto fácil. Simplemente tiñamos sobre todo acacia que estuvimos descascando, sobre todo acacia negra, pero había algún eucalipto tamén. Entón falamos con un par de madeireiros, dixemos canto nos costa levar isto a cada casa. Entón díxonos o precio, eran 120 ou 130 euros, máis ou menos uns 5 metros cúbicos ou así de leña, e se apuntaron os veciños que querían, e o propio madeireiro lle cobrou, digamos, o recurso é gratis, pero eles pagaron o traballo, o trator. É simplemente unha forma organizada de sacar leña do monte sin que vaya cada un co seu chimpín ali, unha maneira máis práctica, e sobre todo que ata eso hai pouca xente xa no noso pobo que teña capacidade de ir a buscar leña, que teña motosserra, que saiba andar con ela, que teña un trator. Cada vez queda menos deso, e traballo físico. En Viascon fixemos outra parecido a isto de fai 2 anos, o sea, este sería o terceiro, se o chegamos a facer, que bueno, supoño que o faremos.
que fixemos un convenio, un contrato con un madereiro, porque tamén evitas ter personal no monte, Sí. porque sin estar contratado non podes facer isto, porque pasa un accidente e te cae o pelo. Bueno, voluntariamente pode ir cada un o seu, Sí, pero é que non sí, hai ali- eso xa. Ali en Viascón pasaba como Sí. seguro que en Buchaval, no? Que iban 4 e arrasaban, o sea, traían tractores e tractores, pero había outra xente que non tiña posibilidad porque Sí, non teñen ni tractores, nin edad, ni nada. Entonces, a verdad, foi unha cousa que gustou, Sí, digo sí. por as que estades aquí, Sí, sí. que, bueno, vexo que Buchaval é algo variante da nosa, o madereiro puxo a madeira ali nunha esplanada que lle preparamos, e o tractor, que era foi unha das polémicas cos que iban a diario ao monte, era un contratado por nós, o sea, que lóxicamente o tractor para sí. que foran todos iguales, porque senón este ten un chimpín, aquel ten un de 3 metros cúbicos, entón era para todos iguales, aproximadamente 3,5 metros cúbicos. Sí, sí, sí. Digo polo que nos dixeron, que era un trator que cargaba. Sí, ¿no? sí. Tamén o comuneiro tamén para que sepa que lle costa algo, porque eu creo que as cousas tamén a xente a veces hai que educalas de que algo ten que costar. E se lle cobraban 50 euros, un recibo oficial, nada de beni, Si vai a comprar a leña vai a valer o triple. Entonces, bueno, quero dicir que foi unha cousa que gustou, bueno, fora de detalles, que tamén despois hai a falta de xente que é comunera, non? Que non ten a mentalidade comunera. Xa, xa. De que non necesita leña, non quere, en cambio despois mandaba descargar na casa de outro. Bueno. Entonces, eso córrese polo pueblo, digo, Sí. algúns están advertidos de que Sí, como fagan esa movida, pues los expulsamos temporalmente de la comunidad. Xa. Eso teño claro, mientras eu sea presidente, Sí. porque a mí non me chulea nadie, o sea, así de claro. O sea, ti non queres leña, pois non queres leña, porque así lle toca máis os outros. Sí. Porque os lotes este ano pasado, 24, Sempre a picaresca foron sempre está aí. 89 tractores, o sea, 89 comuneros seron beneficiados. Carai. O primer ano, que foi o 23, foron 65, 64. Sí. Pero quero dicir con isto de que é unha cousa que ten demanda, Sí. que lle gusta, sobre todo a xente que non tiña posibilidades Eso de... tamén revitaliza a comunidade de Aí Montes. está. No, Me digo gusta a porque idea. enfoca Sí. todo. Me gusta a idea, por eso le preguntei a Fernando, porque No, non só intentamos facer, como facemos moitas silviculturas, estamos recuperando moitas carballeiras, pues, a empresa que o fai habitualmente deixa xa unha madeira cortada Sí. unhas medidas. E nós intentamos facer con plan bo, que non tiñamos nen idea nun primeiro momento, o que fixemos é, por veciños que ven a buscar, Sí. por os seus medios. Buah, é un caos. Desfanche todo, desmontan todo e tal. Entón, me parece unha boa idea, xa cando escoitei o del, me parece boa idea. E moitos non poden, moitos non poden. Claro, que que queira non pode. Pero aparte é o abuso que despois hai, eso. Si ti tas un camión con pluma, Sí. pois arrasas tal, e ti vas detrás E non queda nada. deixaronche No. os jarabollos. Non levan, non levan, Sí, directamente sí. non levan. No, xa. Des que o último día, ata a Bueno. subvención a quitala. Digo, non sei que hora é, se estamos 12. Máis ou menos. Vamos. Máis ou menos, Sí, bueno. Bueno, pois entón, centrando simplemente nos proxectos futuros que temos bueno, temos inda que consolidar o que xa temos feito, inda estamos esperando polos papeles. Está todo montado, inda non estamos disfrutando do autoconsumo porque inda non estamos en tratos coa Consellería de Industria de legalizar todo. Xa sabemos as placas canto están producindo, máis ou menos, a canto lle vai chegar a cada veciño. Vai ser moi variable o aforro, porque depende do precio da enerxía e do que autoconsuma cada un. Entón non se pode decir este vai a forrar tanto, pero vai estar en ratio entre 40 euros ao ano e 150 euros. Non é moito. Non é moito, pero é que as casas consumen moi pouquiña electricidade, tampouco son gastos moi grandes, non? Ao precio que está agora, non? Entón, por eso decía ao principio que isto hai que velo con unha perspectiva, non é só o aforro que vas ter, é que inicias un camiño e tes unha enerxía que é túa propia, non? Como isto hai casas que se lle queda moi pequena, o seguinte proxecto que temos é instalar máis potencia solar en outro lugar, pero que cada un poña o que queira, non? E aquí ven o tema que vos quería comentar, que facer, si todos os que estamos aquí poñemos cada un
a potencia que nos dé a gana, que mellor nos veña para a nosa casa, un 5, outro 3, outro 1 kilovatio, outro 4, cada un aporta a súa cuota e o facemos todos xuntos, ten unhas ventaxas frente a facelo cada un no seu tellado. A primeira ventaxa é que algún vai ter moi difícil poñelo no seu tellado. Primeiro, porque se ten uralita xa non che van a permitir, da vella. Segundo, pola orientación. Terceiro, polo tamaño do que teñas, a estructura do tellado como está. Hai un 30% das casas de Buchabá que o terían moi difícil. O segundo é o prezo da instalación. É moito máis barata, pero tanto como a metade ou así, facer 45 entre todos nós que facer un pouquiño cada un. O prezo da instalación baixa moito. E despois, a ventaxa que eu creo que é máis grande é que hai dúas ventaxas a nivel técnico, non? Unha é que nos picos de consumo, se non coincidimos todos nunha instalación colectiva, esos picos van a funcionar mellor. É dicir, se eu encendo moitas cousas ás 2 e ti encendes moitas cousas ás 4, ou incluso con media hora de separación é diferente, eu cociño ás 2 e ti ás 3, e xa esa potencia máxima da que estou tirando vai a funcionar mellor. Aproveitas mellor. E outra ventaxa é o que se chama un sistema que é un pouco complexo pero que é fácil de entender, e é que se eu teño unha casa, que hai cada vez máis casos, que só veño os fines de semana, podo facer unha instalación donde eu só teño dereito ao autoconsumo durante o fin de semana e o resto da semana cedo yo a un compañeiro, a un veciño. Comprendedes isto? Faise moito, por exemplo, nos coles, en instalacións que hai de concellos que montan o típico no pabellón do cole ou no pabellón deportivo. Entón, os coles consumen moito durante a semana, nada o fin de semana, que é o contrario que o resto dos veciños, que van a consumir máis o fin de semana, que están moito. Eso chamase vetas dinámicas, é só o nome que ten, pero o que significa é eso, que podes repartir o autoconsumo según ti queiras. E non é difícil de xestionar, é un Excel que se manda un archivo, que se manda á distribuidora e se lle di os fines de semana fulano o tanto porcentaxe da potencia e durante os días de semana este outro tanta potencia e así. Ou imaginadevos, por exemplo, como temos nós unha serra de pedra en Buchabá que consume unha burrada, ten unha potencia enorme, que só vai a consumir durante a semana, non? Ou esa mesma serra se pecha durante un mes por vacacións, ou 15 días, non? Casas de vacacións, bueno, todo eso. Ou imaginade que cada vez máis, non? Eu vivo aquí, pero vou ir un ano a vivir a outro lado. Durante ese ano doulle toda a miña enerxía a outras casas e non se perde, non? Vale. Esas son as ventaxas de facer algo colectivo, non? E o coste de mantemento tamén. E o coste de mantemento tamén, e sobre todo a instalación, non? Imaginade montar 2, 5, cada un no seu chiringo por aí, comparado con unha empresa que chega e pum, pon todo no mesmo sitio, non? Pero son cousas a estudiar, é todo moi complexo, hai moitísimas posibilidades. Outra posibilidade sería que nos reunimos todos que estamos aquí e poñemos toda a instalación nun que ten unha nave e noutro que ten pois unha veiga moi grande e non lle importa poñelo ali, non? E está toda a instalación de todos en esas dúas parcelas. E de 15 kilovatios cada un, que non hai nada, ningún trámite prácticamente que facer. Fenosa nin Iberdrola se me poden negar a que con 15 kilovatios para baixo non se poden negar a que te conectes, ou que facemos unha xuntanza de solo 3 personas, xa se poden facer así tamén. Chámase autoconsumo compartido, nos xuntamos 3 veciños e facemos unha para 3. Non é unha comunidade enerxética, é autoconsumo compartido. Vale? Viramos. E aquí simplemente vos puxen aí, por exemplo, esta é unha carretada de leña desa que repartimos, e eu fixen un pequeno cálculo para darlle a importancia que ten que ter a leña. Fixadevos, foron repartidos 175 metros cúbicos de leña, uns 120 toneladas de biomasa, que equivale a uns 50.000 litros de gasoil en enerxía.
cuidado, Casi. así que Son acacias. acacia menos aqueles 3 ou 4 do fondo que son eucalipto. A maioría son acacias, sí. Acacia negra, sí. A acacia negra que estamos, sobre todo, é imposible desfacerse dela, pero nos regatos, nas zonas de regato, estamos descascando, pero o éxito é escaso. É complicado. Si fas 3-4 acacias descascas, morren. Pero si se sistematizas, vanche quedando unhas pequenas por ali, outras non, estas por exemplo foron mal descascadas, non chegaron abaixo. Aí a compañeira sabe, No, eu por participar nas actividades que fai a Comunidade de Montes aquí Sí, de Rebordelo. hai que chegar hasta abaixo, hai que facelo moi ben, inda que o fagas ben, algunha rebrota, é un traballo, eu non sei, bueno, teño miñas dúbidas de como facelo e que facer, non sei. E outro proxecto que xa está feito é este pozo, esta foto de hai 2 anos ou así, é un pozo para... novamente, non temos unha falta de agua crítica na comunidade de augas, pero temos as secas, sabedes que no escenario futuro van a ir a máis, o que temos son todo manantiais superficiais, polo tanto, secan antes, teñen máis tendencia a padecer sequía que os pozos, entón fixemos un pozo que só se vai usar en caso de necesidade, e estamos un pouco con esa idea de prepararnos a ese escenario que nos está vindo, igual que o kit de 72 horas que están dicindo que temos que preparar, non? Pois este é un kit de auga e un kit de enerxía. E, bueno, ese pozo xa está feito, foi aforado, dá uns é capaz de manter aí, estuvo 4 días botando 3.000 litros hora, 3.200. Ese é o cuadro, xa está funcionando. A dereita vedes o pozo xa sellado e a bomba está abaixo, e lá arriba está o depósito, se sube a agua ao depósito e aí está o cadro de mando do pozo, e o pozo funciona coa enerxía da comunidade enerxética, gratuita. En principio está preparado para que funcione só no verán, suele haber sol, que cando vai haber sequía, e en principio só vai a poder funcionar coa enerxía da comunidade enerxética. Perdón, é a única tría de augas que hai en Buchabá? Sí, é única para todo. 114. Pero xa era, o sea, Xa era. Estamos facendo un proxecto, estamos juntando o capo. Sí. E tamén, vas tirar así un pouco. E nada, simplemente eu sei que non entrei moito en detalles así moi concretos, pero si tedes cousas, podedesme chamar cando vos dé a gana, ou ir ali a Buchabá e falamos e entramos en detalliños de si, pois que non só somos 3 e temos ali ou somos unha comunidade, que che parece isto, vale? Pero porque xa non era difícil de acotar a charla. Agradecerche a colaboración, Fernando. Moitas gracias. Moi interesante, farían falta un par de oriñas máis ou mellor para tal. E nada, en nombre da comunidade agradecerche a labor. Moitas gracias. Vale.